O calendario de regatas en Arousa Norte suma unha nova proba. Será a primeira regata volta a ONS Trofeo Arousa Norte. A cita terá lugar o sábado 18 de agosto e estará organizado pola Mancomunidade o Club Náutico Boiro Mariña Cabo de Cruz. Ademais da práctica deportiva, a regata nace tamén coa idea de promocionar turísticamente esta comarca. Cadrou perfectamente cos obxectivos que se marca Arousa Norte de promoción do deporte, de promoción da vela, un recurso que na marxe norte da ría de Arousa e en todas as rías baixas debe ser principal na súa promoción, non? Como é o acceso ao deporte da vela e en xeral a todos os deportes náuticos. Temos que fomentalo, potencialo ao máximo e neste caso pois a circunstancia de que tamén fomentamos o deporte. O fomento da náutica deportiva, o fomento do deporte, o fomento do turismo, tuera esta acollida desde Arousa Norte. Desde logo temos que sentir moi orgullosos do traballo que está facendo a Arousa Norte. Está facendo un traballo de difusión do que é a náutica, do que é o turismo, moi amplio. Para nós é un orgullo sentirnos que cada día temos máis tránsitos estranxeiros. A regata, cunha travesía dunhas 40 millas náuticas, estará dividida en 3 categorías: regata, cruceiro, regata e cruceiro. O percorrido máis largo, que son 40 millas, que son sobre uns 65 kilómetros máis ou menos, van a completar os barcos máis grandes, os máis rápidos, que serían o regata e o cruceiro regata. Entón, eses salen das inmediacións do porto de Cabo de Cruz, recorren toda a ría de Arousa, viran 11 e 11 por babor e con regreso outra vez á ría, outra vez a Cabo de Cruz. E os máis pequenos, os cruceiros, para animar tamén a esa xente que ao mellor non ten un barco tan rápido, pero que queremos que participe, que sea unha regata que poda acoller a todo tipo de embarcacións. Entón, os máis pequenos tamén teñen un recorrido de sobre 30 millas, que non é pouco. A proba nace coa idea de consolidarse no tempo, tendo ademais a súa organización un carácter rotatorio polos 4 concellos que forman parte de Arousa Norte.